Moi boa tarde, querida xentiña. Pillou o toro. Táme fervendo a manzanilla, vou a coller para tomar a manzanilla. Pero veña agora, vos ide pasando, ide entrando, quedade por aquí, charlade entre vós, mentres que non empecen a vir os chats, e xa veño eu de contado, xa veño agora. Hai alguén xa por aí? Bueno, alguén hai, non sei que... Celi, como? Bueno, é que non sei nin como me collía a dúda de que Celi non estivese aquí xa a primeira, e dándolle ao me gusta, a primeira. O sea, o de Celi... que chea de xente temos aí, Dios mío. Eu pensando que non había ninguén, porque dixo, bueno, o primeiro día de escola... A mitad deles van a facer a gata, outros van a dicir que teña máis que facer, e que tamén non vos lo achaca, quere dicir, ter máis que facer é o normal. Pero, engañime, mi madre, 50 personas, Dios mío, pero... Mi má, que gana tiñades, non había nada máis que facer por aí polo mundo, quero dicir, non tiñades nada máis que facer hoxe, que estar aquí no directo. Que guai! Ai, que chea de xente. Bueno, ahora xa que xa teño o meu beberase preparado, vamos a mirar aquí quen anda por aquí. Andades todos, 60 personas xa, así, de repente. Que tal? A ver, vamos a mirar quen anda por aquí. Bueno, toda a xente que xa me foi correndo para arriba. Marga Novoa, que tal, Marga? Canto tempo que gané de darche un bico. Hola, Meli, Chus Iglesias, que guai. María del Carmen, pan, fariña. Hai que ter mala leche, para ter eses dous apellidos. Pan, fariñas. O sea, fariñas para facer pan, bueno, supoño que che farían moitas veces a broma. Tras nun Belén Vázquez, Margarita, mira, benvida, hola, boas tardes, benvida, hola, Mar, querida Mar, que tal vai? Mar é unha das persoas que temos que preguntar que tal lle vai. Como era a do jaliñeiro? Que non me acorda. É que, claro, tanto tempo sin facer os deberes, que operou un pé. Hai que preguntar tamén que tal lle vai. E sabedes a quen botou de menos? A Cristian, coño. Aí está, desde o Castro de Xián, non sei que tal lle vai a pata que levou a cambiar porque tiña mal unha pesa, e tuveron que operar, e tuveron que facer un cambio aí de algo. A quen botou de menos tamén é a afillada. Por onde anda a afillada? Está aquí. Porque non sei, xa non sei canto tempo hai. Acordoume durante as vacacións. Eu non sei se vos tuvestes vacacións. Eu non. Collinas, pero non... Traballín en outras cousas, pero non collín vacacións. Pero acordoume a afillada, dixo eu, concho, canto tempo hai que non nos di que tal lle vai os girasoles, a súa hortiña, todo eso. Bueno, Cristian, que tal? Contanos que tal che vai a patorra, como vai ese pé. Eu os escoito sempre en diferido, pero hoxe cadroulle ben, moi ben, Chus Iglesias, pois moi ben vida por aquí. Casualidade, un abrazo e causalitache. Un abrazo desde Valencia. Pois, Benisterra, un abrazo desde Galicia. Bueno, aquí hai xente de todo o mundo, Nieves Álvarez, que tal? Hola, Nieves, desde Vigo, que tal? Estamos por aí desde Vigo. Benvida, Nusca, por fin chegache. Levoume un mundo de tempo chegar, Fátima, pero sabes o que? É que tiña enredos, e non me dou tempo a facelos todos. Mirad o que vos dixo, que dixo eu, bueno. Vou dicir que collo vacacións, e vou intentar facer todas as cousas, todos os vídeos, todo o que teño pensado facer, vou non facer no mes de agosto. Traballei no mes de agosto como unha campeona e non me dou tempo a acabar todo. Pero bueno, agora... Hombre, Xavier, que tal? Que tal, Oliña? Saludos desde Santiago. A verdade é que é verdade, esos dos apellidos. Sí. Boa tarde desde Oseiro, Arteixo, con ganas de verte xa. Pois vou ter que ir por Arteixo. Oseiro, Arteixo. Oseiro, donde está o mosteiro de Oseira, ou non é o mismo?
Boa tarde, tal, a verdade, tal, Cris Ian, dime, Cris, mi mal, perdime un montón de... Ainda non me operaron. Sigo esperando. Vedes, se todo o mundo collera vacacións como fan os médicos, eles din, voume de vacacións e vanse. E se Cris Ian ten que esperar 7 meses por unha operación, espera, que para iso ten xente ao xornal, que ela séntase ali e dille, córtame ese tomate por aí non, por aí, e amárrame o pimento ese, que está un pouquiño. Mira, pois sigue esperando, Dios mío, bueno, pero con dolor ou... Bueno, claro, con dolor, cando un se opera non é por... Moi boas a todos e a todos, facía falta despois do verán. Que tal, Lisa Loeda, que tal vamos por aí? Hola, Juapa María Souto, que tamén anda por aquí, como sempre, Manuela Romai, hola Nusca, e hola a todos e a todos os seguidores do mellor directo do mundo mundial. Aquí non lle vou a rebatir a Manuela, porque vos vou dixer, eu tamén penso o mismo, o sea, este é o mellor directo do mundo mundial. Non somos moitos, porque non chegamos a 80, e non somos moi ben levados, porque non lle dades ao me gusta. Se empezamos ca cantinela de sempre, eu digo, bueno, despois, cando viñamos despois de agosto, a xente xa ten metido na cabeza que lle hai que dar ao me gusta nos directos e nos vídeos e nesas cousas para axudarme ao canal, pero vese que non, que a xente que vos olvidades igual de darlle ao me gusta, 90 personas, 45 me gustas. Dadelle ao me gusta, anda, que non costa nada. Hola, benvida Nusca. Hoxe creo que podo entrar en directo, pero desde o móvil. Pois Inés Escudeiro, estás en directo, ou de que sea desde o móvil, pois non importa. Non, eso non importa. Madre mía, onde nos quedamos isto? Ainda non me operaron, tá? Dedo arriba, como a Panorama. Así vou ter que facer como a Panorama, pedir o chisme para que suban arriba os palotes. Eu digo-vos que lle dea, bueno, 60, bueno, non vai tan mal, xa vai un poquinho mellor. As operacións son como as obras de Palacio. Eu vou acabar a frase de Cristian, que van despacio, despacio. Bueno, o importante é que o fagan con boa letra. Boa tarde desde Lugo, que tal, Carmen? Moi boa tarde. Desde Bayona, Mercedes Pérez dime benvida Nusca, eu digo benvida Mercedes, aquí ao meu canal, aquí á miña cosiña, un saúdo desde Ribeira Sacra, terra maravillosa. Inés Buedo, non, o Seiro non é o mismo que perteñece á Coruña. Ah, vale, pois quédame pendiente ir a visitar o sitio que non conozco. Boa tarde Nusca e comunidade. Que tal o verán? Eso, contádeme que tal o verán, e como están as hortas, que este ano é diferente, porque non hubo tanta chuvia, hubo moito calor. Ou tamén, eu tamén teño que operar o pé esquerdo. Iria, pois mira, fala con Cris, e ide falar co médico, que vos poñan unha camilla ao lado da outra, que fagan un 2 por 1. E así, a ver se poden adiantar un pouquiño máis. Se ti tens que operar o pé esquerdo e Cris ten que operar o pé dereito, que lle costa? Pon os 2 pés así ao par, e así como fai, un fai 2. Acabo de escoitar, a melodía nova, encantoume, alegre, pejadiza, bailable. Bueno, bailable non sei, pero para andar pola horta dando chimpos, sí, que a vou usar para andar pola horta dando chimpos. A canción, bueno, fixo unha Chamaquito Pistolas, que era o seu nombre, é que, claro, cambianme de nombre e depois, agora chamase Ionia, e ten eso, unha empresa que fai cancións a medida, para quen lle as pida, con letra tamén, quero dicir, eu nesta ocasión dixenlle que con letra non, porque non me vai ben para os vídeos, solo melodía, pero contaslle a historia, fai unha poesía, ponlle música, é moi guai. Vamos al lío. Nieves Álvarez quere entrar xa en materia, porque claro, estamos en setembro, hai que retomar as clases, hai que empezar a retomar
as clases. Se pode plantar xa acá a planta da gema. Que é a gema? A planta da gema. A ver, onde está o meu teléfono? Deixei o meu teléfono. Teño aquí algunha secretaria e secretario, por favor, mirádeme que é unha H-E-M-N-A. Gemma, non sei, por ese nombre non sei nin o que é, Nieves. Así que volve a reformularme, e se non sabes outro nombre, explícame que é, como se come. Gemma, non sei. A Iria ten unha dor que non dormeu en toda a noite, miña prove, ves? Iso é o peor, estar con dolor, porque se tens que esperar por unha operación e máis ou menos o vas levando, pero se tens que esperar e con dolor, iso é... non dormeu en toda a noite. Iso dixo eu, dadelle ao like, iso dixo eu. Son de 112 personas mirando o directo. Digamos que 20 non son habituales e dalles igual, son destes que entran só a curiosear, pero as outras 80 e pico ou 90, que son das personas que estades aquí sempre, hai que dar ao like, e dando ao me gusta, porfis. Que iso axúdalle moito ao meu canal, axúdalle ao directo, bueno, a min. Bueno, Patricia, dime, Nieves, estou esperando que me escribas, xa me tardas moito en escribir, igual teño bloqueado isto. Gosto moito dos seus vídeos e do seu acento gallego tamén. Moi ben, Patricia, pois encantada e moitísimas gracias por querer mirar igualmente os meus vídeos, a pesar de que estén en gallego, que non é a túa lengua, e que faz un pequeno esfuerzo ou grande por querer entenderme. Vou mirar o dos chats porque xa me parece a min. Bueno, xa sabía, eu tiña os medios bloqueados, non sei que pasa. Bueno, yo tamén voy despacio por si me esnafro. Mar, non che queda outra, que ti o teu telita. Tens que ir moi pouquiño a pouco, meu querer. Nusca, hai problema de sonido. Casi non te escoito. A ver. Decideme se os demais tendes problemas de sonido, porque teñolle toda a voz. Pode ser que teña mal o micrófono, pero decideme se os demais tamén tendes problemas co sonido. Anduve de vacacións pola túa terra, pola Costa da Morte, Fermosa. Bueno, a Costa da Morte non é a miña terra, é moito máis para arriba. Eu son de dúas rías máis para baixo, eu son dunha beira da ría da Arousa. Ti estuveste por Fisterra. Ola, Nusca, teñoche unha pregunta. Sabes de algún remedio natural que lle poda dar a unha galiña que ten moitas flemas e fai moito ruido ao respirar? Ela vese ben, pero como se estuvera acatarrada. Mira, Ana Corral, conoces unha planta que se chama... a ver, agora non me vai a salir o nombre. Llantén, o llantén maior. Teño volo enseñado en vídeos, bueno, se non, apunta, llantén, escríbese con Y, pero se o buscas con L, buscouno tanta xente que tamén che aparece. Esa planta fervida en agua é boa para o catarro, pero tamén para nós, axuda a aliviar flemas. Entón, podes ferver llantén, follas de llantén, incluso picarlo e darlo á galiña despois, e darlle esa agua. E darlle tamén allo recién picado. Poslo ali que lle gusta, ademais gusta llevano a ir a comer. E o allo fai un pouco de antibiótico, se ten algo aquí na zona da garganta ou así, vai a axudar como antibiótico tamén. Así que esas dúas cousas, manzanilla de llantén e allo picado. Eu teño nas fresas como un plateado que pode ser como que teñen brillo. Un bicho plateado. Escoita, será... Móvese moi rápido, Cris, ou é lento, porque estáse me ocurrindo que se é un plateado pode ser unha crisálida, como unha crisálida, que non é crisálida, é como se fora o gusano dunha mosca que se chama sírfido ou sífrido, e que é moi bo para a horta, o sea, que come pulgón.
é cando, a ver, o sífrido, ou sírfido, é como unha especie de abella, de colores é parecido a unha abella ou unha néspera, pero ten unha maneira de volar moi peculiar, e hai moitísimas clases diferentes, o sea, non che podo dicir o tamaño porque as hai chiquitinas, como un mosquito, como unha mosca, máis grandiñas, hasta chegaren a ser, pois, do grande de casi unha abella. Sírfidos, ou sírfidos, teñen unha maneira de voar moi peculiar, voan parecido a unha mosca, pero quedanse quietos, porque teñen as alas que voan moi rapidísimo, e o seu vuelo é así, está aquí, móvese para aquí e queda aquí quieta, móvese para aquí e queda aquí quieta como dándolle as alas, depois móvese aquí. Esta é a súa maneira como de voar. Cando é a bispilla, como se fora unha mosca, aliméntase de polen e axuda a polinizarnos toda a horta, porque está en todas as flores, e máis móvese moi rápido, e está en todas as flores, co cal lévanos polen dunhas flores para outras. E cando pon o ovo é el solo, parecido como un grande arroz, como castañiño, non é un grande arroz blanco, pero cando nace é como así como describes, é un pouquiño, a ver, pode ser castaño, amarillo ou un pouquiño como plateado, dependendo do tipo que sea. E alimentase de pulgón, mentras está na folla non fai a cápsula para facer unha metamorfosis e ser un sífrido. Así que, Cris, estaría genial que me mandaras unha foto despois, pois, a través de Facebook ou de Instagram ou así. A miña horta está increíble de chea, por certo, as miñas sandías andan nos 15 kilos. Bueno, pois seguimos todos á casa de Monse comer sandía. Sandías de 15 kilos. Bueno, pois eu, mira, teño cousas na horta que me van moi ben, pero a sandía este ano, para min, un fracaso. Os melóns moi ben, porque plantín unha variedade de melón que se chama Baby Sugar Baby, é como pequeniño, e cando cortas, en vez de ser blanco por dentro, é color naranxa. Dulcísimo, moi rico, e foime moi ben. Super productiva a planta, porque teño unha planta sola, non sei, ainda teño melóns abaixo, e debeu de dar 15 pesas, boas, o sea, do tamaño que son eses melóns, pero as sandías non. Así que, Monse, cando abres unha sandía, e ten moitísimas lufas, iso é genial, o sea, vas a poder facer estropajos e plantillas para botas, para toda a familia. A de teñir o pelo, Gema, pero teño que investigar eso. No, pero que é non sei o que é a nieves. O sea, é un tipo de planta que elaborando ou collendo a súa salvia, despois é co que se pintan as mans, que despois quítase e quedache como se fora un tatuaje, non? Semipermanente, bueno, para uns días. Pois non o sabía, teño que investigar. Nusca, que variedade é o teu pesexeiro? Quero poñer un en que mes é mellor plantalo. Os pesexeiros é mellor plantalos cando acabe o riesgo todo de heladas que haba na túa terra, na túa zona, onde o vais a plantar. E sempre en un sitio, búscalle un sitio que non sea encharcado, porque depois temos problemas. Búscalle un sitio que sea moi drenado, porque depois temos problemas. E pois cando é o árbol moi grande, non podemos trasplantar. E sempre cando acaba o riesgo de heladas, iso pois suele ir combinado co principio da primavera, pero non en todos os sitios, porque se eres do interior de Ourense ou de Lugo ou así, as heladas, ou do interior da península, non sei, as heladas pódense alargar ben hasta finales de abril ou maio. E aquí casi en marzo xa acabamos cos fríos. Entón, cando acabes o riesgo de heladas. E o tipo de variedade do meu pesexeiro é un pesexeiro que é dos de toda a vida, é dos que se plantan de cuña, é un pesexeiro que non está manipulado, nin inxertado, é un pesexeiro dos antigos que temos aquí. Entón, chámase pesexeiro. Hai pesexeiros abrideiros, hai pesexeiros que non dan a cuña, outros que dan a cuña, outros que son como sanguinos, abrideiro sanguino, pero non é
unha variedade que che poda dicir esta variedade vai preguntar por ela ao viveiro, porque non a van a ter. E se a teñen, teñena inxertada. E se o teñen inxertado, xa non é o pesexeiro. Non sei. Non sei que dicirche. Os pesexeiros plántanse de cuña e espérase 15 anos para ter fruta. Nusca, tal, yo le di al mío y al de mi marido, ¿ves? Temos un 2 por 1. Pero bueno, siguen faltando me gustas, de verdad que darlle o me gusta non costa nada. Son los sustitutos vegetales que imitan la carne. Todo ok, todo escoita ben, oise ben, vale. Mima, que tan atrás vou a dar, sinto moito, pero teño que dar para atrás os mensajes. Si me fixestedes algunha pregunta que me paso, porque son des moita xente escribindo, volvedeme a preguntar sin problema. Estou facendo berenjenas rellenas, nas vacacións fixen mermelada, salsa de tomate e pimentos envasados. Celi foi unha traballadora de campeonato, porque eu, como a ela, tamén estuve traballando como unha formigiña, jardando un montón de cousas porque a horta estuvo a explotar de rebosar de comida, hasta fixen algo que non fixen nunca, que foi congelar incluso algunhas verduras para facer despois cremas e sopas de verdura no inverno, en vez de desecala, porque moitísima, entón tamén tuven que facer un montón de eso tamén, de jardar un montón de cousas. Pero anos atrás tiña sandías de 10 kilos. Carai, que suerte. Joder, pa sandías. Que é o llantén? María Souto. É un tipo de planta que hai en todos os lugares. Ti sales agora afora e encóntralo. O sea, se estás nunha alameda, posiblemente tamén. Quero dicir, é un tipo de planta que temos aquí, que a podemos usar para moitísimas cousas. O llantén vai vos axudar moitísimo en feridas leves, en raspaduras, en golpes leves, en magulladuras, se lle poñedes ao momento, porque ademais ten un efecto analgésico para o dolor. A ver, non estou dicindo que cortaras unha man inteira, que poñas o llantén, eso non vale para nada, quero dicir, pero esmagastes un dedo, levastes unha raspadura, caestes e levastes aquel con costro ou tal, llantén ao momento, mentre non chegues á casa para lavar a ferida, é genial, o sea, hai que conocer o llantén. Que conste que non teño aínda vídeo sobre el, pero é unha das plantas que teño en tareas pendientes para facervos cando vos fale de plantas que lle chaman malas ervas, que a xente lle chama malas ervas, pois o llantén é unha das malas ervas que todo o mundo lle chama mala erva, pero úsase para moitas cousas. E, desde logo, vou a facervos unha saga de vídeos en canto teña tempo. Esta semana fixen a mermelada de pexejos, teño en tareas pendientes poñervos esta semana, pois eso, o vídeo da mermelada de pexejos. E depois terei que empezar con vídeos da horta tamén, porque é que... Bueno, moito choio, moito choio. Ti estás sempre a traballar tamén. Hola, Rosalía, que tal? Moi boa tarde, Rosalía. Rosalía venos desde o outro lado do mundo. Está alá, sempre véndonos, sempre dándolle os vídeos a me gusta, sempre comentando, por iso me acordo. Que tal está a boa? Iria, creo que te engañas, porque de quen falas é de miña nai, non é de miña abuela. Me cachis na mar, é que xa teño eu edad para ser abuela tamén. O que pasa que, bueno, a genética axuda, miña nai está moi ben, pero é miña nai. Que tal lle vai? Vaille genial, como diela, vaime como a Julé, vaime como, está como un rei nun cesto, está encantada. Creo que iba hoxe de excursión a non sei onde, porque tiña varias excursións programadas, e os domingos fai ben, vai de excursión. Hola, me gustaría, si fuera posible, saber cómo sacar esquejes a la pera melón. De 3 plantas que compré, solo pude mantener uno. Mira, Conchi, Sugadi. É moi fácil sacar esquejes desa planta, porque é un tipo de planta que enraíza, que embota as raíces
con moitísima facilidade ou cunha facilidade relativamente rápida. Entón, non é necesario nin siquiera poñelos en agua, como pasa con outras plantas que son máis delicadas, entón hai que botar pois en enraízantes, hai nos que teren agua limpa, poñelos á luz. En este caso non tes por qué. É unha planta, créeme, que che vai a chegar. Non a arranque. De onde eres? Conchi Zugadi. Eres da parte de Cantabria, de Bilbao, ou así. Digo polos apellidos e polo nombre, Si eres de por aí, o frío non che vai a matar a planta, pero de todas formas, cando queirades conservar unha planta do frío inverno que teñades na vosa zona, recordade que hai unha cousa que se chama malla térmica de cultivo, que é como unha tela blanca, que é transpirable, deixa pasar a agua, pero evita que o frío pase. E hai na de verán e hai na de inverno, porque é un pouco máis densa. Entón, se colles a de inverno e cubres esa planta, vai che aguantar ben. Os esquejes como? Non sei como está ben a túa planta. Conchi, poderías sacarlle unhas fotos á planta que tes e mandarmas ao programa da radio, porque, bueno, non sei se sabedes todas, pero dígovolo eu aquí, volvín outra vez para a Radio Gallega, entonces vou a estar todos os jueves a partir das 6 da tarde, vou á radio a atender as vosas consultas, e está genial porque podedes mandar, teñen un número de WhatsApp, e vos podedes mandar a ese WhatsApp o que queirades, o sea, unha consulta escrita, unha voz de audio, podedes mandar as fotos do que me queredes enseñar para me preguntar con máis precisión e o que vos poda axudar tamén, porque vendo a foto axúdame moito a poder axudarvos mellor. Entón, no caso de Conchi, si me puderas mandar unhas fotos de como está esa única planta que sobreviveu, poderíache axudar mellor a Radio Gallega. Se non, xa che digo que os esquejes podenlos facer con cachos de rama de todo máis 12, 15 centímetros e que teñan polo menos 3 ou 4 follas na parte de arriba. As outras quitaslas e simplemente polo en unha maseta con terra. Eso sí, esa maseta tense que manter húmeda. Non pode chegar a secar a terra porque senón o esqueje non ten vida suficiente para poder enraizar. Pero se a mantés en humedad e que non lle dea o sol fuerte que quedan estes días aínda, o sea, que lle dea a luz do sol, sí, pero que non lle dea o sol directo. O sea, vas a sacar os esquejes perfectamente sin problema ningún. Sabedes que me está pasando? Non vos ten pasado que vos fai un párpado así, bum, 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 bum. Pois está pasando. Non me doi nin nada, pero ponme nerviosa. A rechispa. Manzanilla. Vamos, non vos olvidedes de darlle a me gusta, que só hai 112 me gusta. E agora son de 158 personas. Chamo a boa polo cariño. Vale, pero xa sabes que a miña nai. Vale, tamén eu lle digo abuelita, pero porque tamén lle din pois os meus fillos e, bueno, todos os seus netos, entón eu ás veces tamén lle digo abuelita. Sí, é verdade. Bueno, vale, pois moitas gracias, Iria. Ola, Nusca, acabo de chegar, espero que leras o dos botes que che puxen nun WhatsApp, que che puxen nos vídeos da salsa de tomate. Pois non sei se o lin a ver, de todos os xeitos, agora pola tarde fun á leña, fun á horta, como a todas vos fixen de comer e recollín a casa, e despois puxeme a editar o vídeo que vos digo da mermelada de melocotón. Entón, ao mellor non contestín moitos mensajes nin os lin. Pero, bueno, xa sabes, Mercedes Prado, que calquera pregunta que teñades, se me mandades á radio, aí contesto-as todas, prometido, porque a min mandan máis o día que vou á radio e eu vou nas mirando, o sea, todas as que quedan pendientes teño as que contestar. Entón, pois, se me mandas á radio, xa, genial.
Hola a todos, y llegó muy tarde, qué alegría. Y llegó moi tarde, que alegría, bastantes nus, que todo, hai pesejos que non teñen pelo, como se foran nectarinas. No, chus, eso é unha variedade que alguén modificou ou que alguén fixo inserto para modificalo. Os pexejos auténticos son amargos, un toquiño de amargos, teñen unha piel bastante gordocha, non é superficial, teñen moito pelo porque son como máis brutos, máis vastos, teñen ese vegetal, non todos che salen cargadiños de agua como os melocotóns, nin como as nectarinas, non. O pexejo tende a ser, ao mellor, pode salir algún que teña así como máis ajuiña, pero suelen ser frutas que tiran un pouco ao seco. Entón, non. Se che dixeron que hai un pexejo que non ten pelo, non é pexejo, xa é outra cousa modificada, moi inxertada para modificala e cambiarlle o aspecto da piel ou que sea, pero non é pexejo. Como sabes tanto? Estudiastes algo en especial? Mira, Iria, e toda a comunidade. Querendo ou sin querer, levo toda a miña vida nunha horta, porque xa desde que nacín na miña casa había horta e vivíase da horta. Vivíamos pois do que plantábamos, do que coidábamos na nosa horta. Teño vos dito xa algunha vez que aquí os invernos antes eran moito máis crudos, entón pouca xente tiña algo que poder comer da súa propia horta, sacando coleiros de verdura e algún repolo. Pero xa desde moi pequeniña fomos dos primeiros en ter invernadero en, non sei, gustaríame hasta saber o ano, pero, bueno, dos primeiros en ter invernadero. Entón, tiñamos moito material para vender, o sea, vivíamos deso. Vendíamos ya a xente da aldea que viña á nosa casa en plan de como vas ao supermercado a comprar a verdura. E despois vendíamos ya moitos restaurantes que había, e así, a tiendas tamén que había, e levábamos de nós produtos. Entón, aínda que eu non quixera, tiña que ir o sea, chegaba da escola, e se non había que ir cas vacas porque chovía ou que fora, quedaban na corte, había que atender a horta. Eu non é que soupera sechar ou non tiña a forza necesaria porque sempre fun así un fideuiño delgadiño, pero sí que arrancar ervas, acarresar isto para aquí, isto para lá, levalle para as galiñas, para os conexos, quitalle para as cabusas, levalle para as vacas, quitalle aos puchos, quitalle aos porcos. Entonces, vivín toda a miña vida neste mundo. Entón, moitos dos conhecimentos que teño foron adquiridos casi de forma innata, non? Eu non quería traballar na horta porque as miñas amigas e amigos non traballaban, pero non me quedaba outra. Entón, moito do que sei aprendino de saberes populares e de estar traballando na nosa propia terra. Pero despois, sonche unha persona moi curiosa e sonche unha persona que me gusta moito aprender e saber. Eu, por exemplo, agora que me falou María, Inés ou Iria, non sei, bueno, a persona que me falou da gema, non? Que non o sabía, que non o sei todo, pero só me vai levar 2 ou 3 días non sabelo, porque a curiosidade é tanta que teño que consultalo, teño que miralo, teño que ler, teño que mirar ensaios, teño que mirar vídeos, teño que mirar, descartar moita palla, porque nas redes sociales hai moita porquería de xente que fala sin dicir nada e ao final non che informa, senón que che desinforma. Quero dicir, son unha persona curiosa por naturaleza, entón tomo nota de todo o que me parece real, leo tamén cousas, sí. Entón, pois, o que aprendo, pois, tamén me queda. E despois, unha cousa que me axuda tamén a aprender son des vós, que só teño dito na radio, bueno, dixen un par de ocasións, porque cando vou á radio, chego ali e vexo que hai tantas preguntas para responder, que só quero responder preguntas para vos axudar e vou a todo meter, parece que vou a todo trapo, non sempre vou
como a compresa, pero ás veces quito un ratiño para vos agradecer a vos, a todas as persoas que me mandades consultas á radio, porque hai cousas, a ver, o que sei, só sei e non teño nin que miralo nin que preparalo porque xa vos lo enseño tal e como eu o sei, xa con todos os errores que eu cometín para que non os cometades vos, e toda a maneira de facelo que fracasín tamén o conto para que non o fagades, porque se é un error non para que ides a perder o tempo. Pero as consultas de cousas que non sei, ben porque nunca o tuven na miña horta ou ben porque túveno pero non me interesou porque non me gustaba ou porque non se daba ben aquí ou polo que sexa ou porque non teño ao mellor ese frutal e preguntádesme por unha enfermedad que ten ese frutal e ao mellor sei na reconocer pero non sei como lle afecta especialmente a ese tipo de planta que vos me preguntades. Entonces aí entrame xa a curiosidade, entra o demo no corpo e teño que sabelo, e teño que investigar, e teño que mirar, e tomo notas, e fliparíades ca cantidade de libretas e notas e folios que teño nunha mesa que teño así nunha especie de oficiniña que teño. É unha especie de desorden ordenado, porque moitas veces non me dá tempo a investigar a profundo, pero deixo ali, porque eu teño que saber de todo. Entón, pois eso, moitas veces sei cousas tamén gracias a que vos mas preguntades, porque a min non se me ocurriría cuestionarme esa cousa, e despois, pois eso, investigo para saber como é. E máis para vos axudar, para vos dar a solución que poida ter máis acertada. A ver, que tal as vacacións? Rosalía traballando moitísimo, o sea, traballín moitísimo. Bueno, a ver, estou esperando, o sea, estou empezando unha nova etapa tamén, estánme chamando moito cousa que agradezo e que estou moi contenta. Estou empezando a dar, pois, bastantes charlas e obradoiros por todos os sitios onde me chaman, que vou encantada, é algo que tamén me gusta moito. Entón, pois, traballando tamén neso, son Mercedes, os botes na calle das Hortas, compras os botes, son Mercedes, os botes na calle das Hortas, compras os botes máis baratos. Me imagino que queres dicir que hai en algún sitio onde ti vives que hai unha calle que se chama a calle das Hortas, que hai unha tienda que ten os botes máis baratos. Iso é unha cousa que, madre mía, o dos botes, de verdade, váisenos de madre, porque fai uns anos e estaredes completamente de acordo comigo, aínda que, como di Mercedes, hai tiendas nas que aínda os teñen un pouquiño máis baratos, estaredes de acordo comigo en que fai 20 anos ibas comprar os botes e valíanche 2 pesetas, e as tapas valíanche a 3 tapas en unha peseta, o sea, que eran tirados de precio e valíache a pena compralos. Pero hoxe en día vas comprar un bote, ainda que sea máis baratos en algunha tienda, os botes que compras vacíos nas tiendas son moito máis caros que o seu idéntico en tamaño cheo de comida. Ti compras un bote de garbanzos, home, non me digo que te vayas a un bote de garbanzos ou de xudías ou de lentejas ou de espárragos que sea de unha marca moi conocida, que teña un precio xa elevado, pero porque é desa marca. Pero ti vaste comprar comida en botes de marca blanca e valenche os botes, se os compras un día que están de oferta, ao mellor os botes de garbanzos ou de lentellas, podenche valer a 70 ou 80 céntimos, porque teñen un 3x2 ou un 2x1 ou porque están de oferta de verdad. E ese bote cheo de comida valeche máis barato que o bote máis barato na tienda que os venden baratos. O sea que
É tremendo. Dios mío, qué corto se me hizo el mes de agosto, non me llegou a nada de nada. Ves, a Alicia pásalle como a min. O sea, como lle pasa a moita xente. Os que deixamos, claro, si traballas todo o ano, de lunes a lunes, porque teño chollos o lunes, o martes, o miércoles, o jueves, o viernes, o fin de semana traballo, o domingo estou aquí co directo. Si traballas toda a semana, todo o ano, dis ti, para as vacacións fago tal cousa, e ao final empezas a liar que pintar a casa, que arrombar a leña, que facer os botes de mermelada, que guardar a fruta toda canta cae dos árboles. Entra agosto, fai así, e chega setiembre, fixestes 1000 cousas, pero non che chegou tempo para facer todo canto tiñas na lista de tareas pendientes. É cho que hai. É que dixen, esta nusca é unha enciclopedia. E agora enténdoa, porque son moi estudiosa. Tamén che direi, Iria, mira, que algo que me axudou tamén moitísimo. Eu cando acabín octavo de EGB, porque vos pensades que a mellor non, pero xa paso dos 50, fixen EGB, hasta octavo de EGB. Tan pronto como acabín octavo de EGB, ao día siguiente de acabar a escola, xa fun para traballar. E xa empecín a traballar e xa non parín de traballar, o sea, creo que tuve unha baixa unha vez, pouco, quero dicir, empecín a traballar, xa traballín todo seguido. E non puden estudiar máis, o sea, porque, bueno, porque tuve que ir para traballar. E entonces quedou unha espiña de poder estudiar máis, porque a min, a verdade, o que é a biología, a geología, todo o que teña que ver ca naturaleza, apasioname. De feito, a ver, para estudiar fan falta tempo e cartos. Algún día, aínda que teña 70 ou 80 anos, eu hei de intentar ir á universidade, sacarme a miña carreira de biología. Encantaríame. Gústame moito, mais sei moitas cousas porque o que vos iba a dicir, deixen de estudiar e empecín a traballar. Como me quedou a espiña de sacar o bachillerato, porque non o claro, non o tiña. Non o tiña nin o bachillerato, nin como se chamaba, COU daquela, nin a ESO, o sea, entonces, o Antonte, fai uns aniños, fai 5 ou 6 anos, fun sacar a ESO e fun sacar o bachiller tamén, o sea, saquino todo non seguido porque, bueno, circunstancias da vida, pero como puden, funo sacar. Non fun sacar para ter o título. O sea, a miña intención era ir a aprender. Claro, ti vas a sacar o bachiller por adultos, porque ca miña idade xa non podes ir á escola normal, e os que están por adultos son rapaces e rapazas das 8 aniños, 19, 20, que o que queren é aprobar ya, o de aprender é secundario. Entonces puñíanse, imaginadvos, na parte de atrás da aula, facendo o mínimo caso posible. Eu puñíame en diante de todo, onde a profesora e máis o profesor me puderan ver ben, me puderan atender ben e me responderan ben a todas as preguntas que tiña para lle facer do tema que tocaba facer e máis do que non tocaba. Quero dicir, a mí se non me viña no tema o que eu quería saber, eu preguntaba yo. Entonces, como o profesorado está acostumbrado casi a ir dar clase que non lle fagan moito caso, como eu estaba así, pois eles encantados, eu encantada. Entón, pois eso, fun aprender e saquín moitísimo partido das clases de todo o que tiña que ver ca naturaleza, con biología, con geología, con todo, porque me gustaba moito. Entón, tiña a profesora absorbida para min sola. O único que se me dou moi mal foi química. Química aínda bueno, pero física custoume moitísimo. Eso sí que me custou moito, porque non me gusta, claro, eu que non son de facer moitos números, son de letras, de estudiar. Ola, Nusca, vou a solicitar un horto urbán en Lugo. Que guai! A miña aldea está algo lonxe. A ver se o consigo. Isabel, pois, ojalá,
Monse ten unha mala noticia, Monse, na boa ler, bueno, lina, pero pobriña. Isabel, ojalá que o consigas. Estate atenta, Isabel, porque teño aí cousas pendientes, direiche que extraoficialmente ao mellor vou a Lugo dar unhas... ti estate pendiente, que tan pronto como poda confirmalo xa che digo e ao mellor vémonos por aí. Porque te lembras de todo e sempre sabes contestar. Grazas por explicar por que de saber tanto, agradecida. Bueno, forma parte de min, é algo que non me importa contar, quero dicir. Bueno, acórdame, non me acorda todo, quero dicir, hai cousas que se me olvidan, pero que me interesa de verdade, teño aquí ben ordenadiño, e se non me acorda, teño un montón de libretas escritas e ben organizadas para acordarme, do que teño que dicir ou explicar ou o que sea. Nós temos que agradecerche cos nosos likes, é verdade, é todo o que faz por nós. Quero dicir, a vosa maneira de axudarme en todo isto que é para min o meu mundo novo, porque traballín en moitísimas cousas ao largo da miña vida, pero isto de estar nas redes sociales e dando clases, dando cursos, dando obradoiros, eu estou na miña salsa, así que estou encantadísima de vos axudar en todo o que eu xa sei, que xa aprendín ao largo da miña vida, e de vos axudar. E a única maneira que tendes vos de axudarme, o sea, hai moitas maneiras, pero a maneira máis económica, porque é gratis, é dándolle me gusta aos meus vídeos, compartíndoos con xente que vos sepades que lle podan interesar. Sobre todo o canal de YouTube, porque está aí moi parado. A ver, non me queixo, que está ben, porque eu sei que hai moita xente que lle molesta moitísimo o meu idioma, pero non por iso vou deixar de falar no meu idioma, sinto moito. Vou ir lenta, pero vou encontrar a xente toda que está esparcida polo mundo adiante que queira escoitarme no meu idioma. Unha porque o teño que defender, outra porque é unha variedade dialectal da miña zona que se os que quedamos falando como falamos, non? Ben, para min é falalo ben, porque é unha característica dialectal que non está toda recollida nos dicionarios, pero é tan importante como a que está nos dicionarios. Entón, o gallego normativo, normativizado, só falan na televisión e a xente que traballa nos medios de comunicación, como pode. Pero as variedades dialectales que temos en cada zona, témolas que manter vivas as persoas que a conocemos, porque se nós nas mantemos vivas, entón sí que están condenadas a morrer. Entón, eu vou a seguir falando a miña variedade dialectal. E hei de encontrar, pouquiño a pouco, a xente que está polo mundo que queira escoitarme no meu falar, na miña fala, na miña maneira de falar, na miña variedade de falar o gallego. Entón, se me axudades a compartir os meus vídeos, pois así é a maneira de chegar a máis xente, é a maneira que tendes de me axudar. E agradecida na alma. Empeza o luns e cando me dou de conta estamos na outra semana. Isto tamén me suele pasar a min. Fai calor despois de tantos incendios? A ver, os incendios foron máis na zona interior de Galicia. Aquí o que é a costa de momento fomos afando, calor, vai moitísimo calor, o sea, un morro de calor. Agora fai bochorno, aínda fai calor, aínda que eu xa teño os meus calores, xa sabedes, internos, porque estamos nunha edad menopáusica, pero é que estou lendo o mensaje de Monse. Monse, non hai nada que lle podas dar, aínda que che diga leite ou tal, ou facelo vomitar, igual facemos peor. O mellor é coller o animal e leválo ao veterinario correndo. E listo. Ver a arca á estrada, vin un cartel. Ver a arca á estrada.
Non sei que significa. Avisa ben cando veñes a Lugo, vale? Está dependientes, claro, porque eu porta por porta non podo ir. A miña maneira de comunicarme con vos é poñendo historias, poñendo reels, poño en todos os medios, o sea, se me seguides en todos, millor, porque hai cousas que poño no Facebook que non poño aquí en YouTube. Entón, estaría ben que me seguirades en YouTube, en Instagram, en TikTok, aquí en Instagram, en YouTube, en Facebook. Eu hei de avisar por aí, por eses medios. Tan pronto como me vayan confirmando os sitios a donde vou ir a dar charlas ou obradoiros ou cursos, eu poño, pero ten que ser oficial, claro, extraoficialmente non podo dicilos porque hasta que estea todo firme, amarrado, non? Porque a unha planta de calabaza só lle salen as flores macho. Daniel, a estas alturas do ano, se unha planta de calabaza, porque ao principio da primavera é normal, porque a planta non está aínda estabilizada, non hai temperaturas que non fluctúen, e iso a unha planta de calabaza non lle gusta nada, entón bota flores, pero para ir atraendo polinizadores, pero non necesita cruce porque o calor non lle é bo. Ahora, se a estas alturas do ano a túa planta de calabaza só lle salen flores macho, podoche dicir con total seguridade que a podes arrancar e tirar con ela. Estáche ocupando un sitio que non che vai a dar absolutamente nada, a non ser que me dixas, Daniel, curro, que sesas do hemisferio sur do planeta, que esteades empezando o sea, acabando a primavera, xa casi no verán. Entón, sí, pero se non, se a estas alturas só che ten flores macho, dígoche que é porque a pusestes en un sitio que non lle dá nada ao sol, porque ten outra planta que a está asombrando, que lle dá sombra, porque non a tes a terra ben fertilizada ou porque durante todo o verán lle faltou riego, ou porque a terra é moi dura, moi compacta. Pode ser por calquera deses motivos. A planta síntese estresada e sabe que non vai a ser capaz de levar os frutos a bo término e xa nin os bota. Pero a estas alturas do ano, se vives no hemisferio norte do planeta, podes arrancala. Xa che dixo eu que empeces a plantar repolos. Si, xa lle contestei a que che pediu que falaras en castelán. Non. Iria, eso de que fale en castellano é todos os días. Todos os días, todos. Se non é en un lado en outro ou en todos os medios, porque ás veces confabulan os astros, alineanse as estrellas e aparecenme 15 personas de distintos puntos do planeta dicíndome que fale en castellano. Eu, se a persona que me pide eso, mo pide con respeto, con amabilidade e sin pretensións de facerme sentir mal ou de quererme facer sentir baturra por falar o meu idioma, sabes? Se non ten malas intencións, eu contéstolle e explícolle o porqué non falo en castellano. Explícollo e doulle solucións, que pode ralentizar o vídeo se é en YouTube, pode ralentizalo. Aínda que eu procuro falar en despacio, ti un vídeo cando che costa entendelo se o ralentizas, pois dáche como máis tempo a poder entender as palabras, porque basicamente as palabras en gallego e en castellano son idénticas. Ás veces se poste a traducir un párrafo e só tes que cambiar dúas palabras, porque as outras son idénticas, o sea, eu explico ben, pero se a persona que me pide que fale castellano, o pide con maldad, o pide con falta de respeto, o pide con intención de quererme facer daño ou quererme facer sentir mal, ou palurda, ou paleta, ou non sei que, entón aí non. Aí entón collo o meu sarcasmo gallego e doulle nas cachas, porque meterse con certas cousas non se pode. Pero é de todos os días, pero, bueno, que me dá igual, o sea, a min dame exactamente igual. As persoas que queiran vídeos en castellano teñen miles e miles e miles de vídeos en castellano.
E as persoas tamén que din a que fago os vídeos moi largos, tamén teñen vídeos a millones que duran solo 30 segundos para facer a mesma receta que fago eu en media hora. Que vayan ver eses, non me afecten en absoluto. O sea, se mo piden con amabilidade, explícolle o porqué eu fago vídeos de media hora, e se mo piden con falta de respeto, pois mando a paseo, mas mando a mirar vídeos que duran 30 segundos, quero dicir, non me importa. Nusca, gracias. Hoxe non hai lesmas. É verdade, Nieves. Tens razón, se están igualados, pois sí, os me gusta cos aqueles. Sí, genial. Avisen YouTube, porfa, que non teño redes sociales. Vale, Isabel, pois poñereino en todos os medios, aínda que sea con unha foto. Ti ten activados os avisos de YouTube para que te avise Nusca publicou algo nuevo, sabes? Para que o vayas mirar. Que razón ten Nieves, hoxe non hubo lesmas. Bueno, aínda faltan 5 minutos e aínda poden entrar, Vamos a dar tempo. Nusca, gracias pola información do pexegueiro, pero a que te refieres a plantar de cuña? Non me queda outra que mercalo nun viveiro. Vouche explicar. Mira, isto chamase cuñas, o sea, son as sementes, as pepitas do pexegueiro. En canto alguén me dixo, por favor, gárdame unha cuña, dixo, bueno, vou gardar unhas poucas. Eu non vos vou a mandar por correo, porque para min é unha traballeira tremenda. Non vivo nun sitio onde teño correos, e a parte dos gastos que implica, porque mandar 3 sementes destas, pois igual me vale, non sei, pero 10 ou 12 euros. O que vala, quero dicir, para min é un traballo ter que embolsar isto, poñer as vosas direccións. Non lle vou a mandar por correo a ninguén, pero, se en algunha ocasión vindes por aquí pola zona e conocedes unha tienda ou así e me dicides, podesme deixar un par de cuñas na tienda Pillados de Ribeira? Encantada, deixo volas ali. Ou se son desde por aquí, ou ides, por exemplo, á tienda que vou eu moito a comprar, cando vou comprar sementes ou plantas que vos mando moitas veces porque ten flores raras, á sementeira de Carballosa, porque é peor que a min. Esa cando colle unha planta, ás veces a colle unha peleuma para min, e se me di, toma, leva, e eu que nada, quero que a leves, que a plantes no horto. E faime así, María. Entonces, tamén vos las podo deixar ali. Hasta que se acaben, porque tuven que coller dos pexejos máis maduriños e teño as a secar e a curar. O sea, os pexegueiros de toda a vida nacen de cuña. Tendes que ter paciencia, porque tarda en dar, pois, 6 anos ou 8, calquera frutal que naça de cuña tarda máis en dar, e tamén se podería insertar xa en outro que tuvera desde a mesma categoría, que fora da mesma familia, para que pegara o inxerto. Pero, bueno, non, agora todo o tempo, por iso pregunto, para o ano que ven facelo ben, que ti sabes moito, que tes moita experiencia. Son de Galicia, da provincia de Pontevedra. Pois genial. Nusca, que lles pasa aos girasoles que sempre están virados para baixo? Monse, mira, eso de que os girasoles giran cara ao sol é medio verdade e medio mentira, porque os girasoles son flores en canto non lle maduran as sementes. Son flores en canto son super chiquitinos e teñen os pétalos todos pechados. Entón, cando son floriñas, sí que poden girar un pouquiño cara ao sol, pero tampouco non é algo que se vai a ver. Que pasa? Que cando o girasol empeza a madurar as semillas e a ter pipas, ten tanto peso, tanto, que o pescozo do girasol non pode con el. Aguanta así uns días, pero en canto as sementes pesan moito, porque collen moitísimo peso, O sea, unha cabeza de girasol pode pesar, bueno, home, depende do tamaño, pero unha cabeza de girasol do tamaño dun plato pode che pesar ben 2 kilos ou 3, dun tamaño así.
colle moito peso. Entón, non pode, queda así. E así se queda. É incapaz de girarse nin cara ao sol, nin cara a nada. Iso é un... En canto é flor, sí, pero cando xa madura as semillas e ten as pipas, non, depois non gira nada, non lle pasa nada, está seguindo o seu proceso natural de maduración normal. Madre mía, que mande mensajitos, claro, porque xa pasouse unha hora. Pois agora xa escoitei o nome da tienda, vou ter que ir a dar unha voltiña por Ribeira. Si, chámase A Sementeira de Carballosa. Que tal o pasaste en la tierra del pimiento? Púseme nerviosísima, Alicia, e a verdad que che vin ali arriba, porque Alicia estame preguntando que fundara o pregón á festa do pimento de Hermón, o pimento á festa. Púseme nerviosísima. Non me sinto incómoda. O sea, moi ben arroupada, a festa genial, o evento estuvo chulísimo, o sea, ver os tratores tan ben enjalanados, a xente contenta, os geiteiros por ali, o sea, a festa é preciosa, pero sentime moi acollida por toda a xente, pero non me sinto incómoda porque non sei por que motivo, me puse nerviosa. Non me esperaba tampouco tanta xente, porque nunha carballeira relativamente pequena, ali había, ben, non sei, pero 4.000 personas, así, a comer pimentos. Bueno, en fin, teño pasado mellor. Buenas noches, Nusca, sinto chegar tarde. Chelo, non pasa nada. Ves á estrada a un curso. Teño en pendientes tamén, María Souto, non che podo dicir nada. Non susto á estrada, pero moi cerquiña. Pero como é extraoficial, aínda non podo darvos a nova, pero bueno, tan pronto como me vayan salindo, xa vos conto, contigo aprendemos moito, moitas gracias, María, xa sabedes, a compartir moitos vídeos e a falar de min a xente que besades que lle podo axudar ou que lle poden interesar os meus vídeos, entón, nada, encántame o vídeo do vals. Que guai! Fostes escoitar a canción do Vals dos Desesperados, que é preciosa, que sí que é preciosa esa canción. Bueno, ten moitas cancións bonitas, pero bueno, o Vals dos Desesperados para min é chulísima, chulísima. Te lo noté, estabas nerviosa, sí que estaba, Alicia, moi nerviosa, nerviosísima. Bueno, jardas os directos? Sí, Iria e compañía, con isto xa nos marchamos. O directo o tempo que lle leve a YouTube preparalo e subilo, pero queda en directos, o sea, queda aquí no meu canal. Tendes que investigar un pouquiño como andar nun canal, porque eu teño como en carpetas os vídeos, chámanse listas, en vez de chamarse carpetas, chámanse listas de reproducción, que é como se foran carpetas. E teño unha carpeta lista de reproducción que lle chamo hortiña, e aí teño vídeos de horta. Outra carpeta lista de reproducción que se chama cociña, e aí teño recetas solo. Teño outra que se chama directos, que aí é onde deixo os directos, e outra que é radio, que é onde meto os da radio. Quero dicir, tens que investigar unha maneira. E se non, cando queirades encontrar calquera vídeo meu en YouTube, ides a YouTube na lupa, que é buscadora, clicades na lupa e ábrevos o abecedario, non? E tecleades Nusca e a continuación poñedes o vídeo que queredes buscar meu, o sea, Nusca directo 7 de setembro, por exemplo, esa vos leva ao de 7. Se queredes buscar calquera directo, só lo poñedes Nusca directo, esa vos leva aos meus directos, o sea, é moi fácil. Poñedes na lupa Nusca e o vídeo que queredes encontrar, e só os encontrades. Quería vos pedir que todas as preguntas que teñades para a radio, que mas mandedes á Radio Gallega, ao programa á tarde. Vou a deixar, agora, cando acabo o directo, vou deixar unha foto miña en publicaciones donde deixe o número de teléfono da radio para que poidades mandar os WhatsApps con preguntas, cas fotos que
cantas máis fotos mandedes, non vos preocupedes que eles van máis a mandar, o sea, eu despois borro porque senón saturo o teléfono, pero si mandádeme fotos claras do que me queredes preguntar e mandades a foto e depois, se lle preguntarades por WhatsApp a vosa amiga María Pepa, que lle mandas a foto e dixlle María Pepa, mírame isto, bueno, pois vos mandádelo exactamente igual ao WhatsApp da Radio Gallega. E así, pois eso, quedan malí as preguntas e xa as contesto. Bueno, querida xantiña, nada máis, témonos que ir. Ola a todos, que ven que esas auténticas graciñas por compartir os teus coñecementos con tanto garimo, ca naturaleza e con nosos hijos, os teus consellos de verme composteiro, kéfir, cociña. Moi ben, Carmen, é das que sabe. Carmen sigue todos os consellos. Espero non fallarche nunca, Carmen. Bueno, pois veña, moitísimas gracias por todo, miña querida xentiña, como vos digo sempre, pois eso, coidádevos, portádevos moi ben, e sede sempre